Vide xentes de Vilagarcía, vide todos no tranvía que nos levará a Marín. Xentes de Vilagarcía, escoitade a melodía que canta o teu factor. Xentes de Vila. Así se presenta a terceira edición do Festival do Estío de Vilagarcía. A festa de benvida do verán contará este ano co apoio de Apego, un programa infantil a prol da lingua. A xornada festiva para pequenos de ata 6 anos vai se celebrar no Parque Miguel Hernández o vindeiro 16 de xuño. Preparamos unha programación pensada para as familias e, ademais, como novidade este ano, está vinculado ao programa Apego. Pensamos que é unha maridaxe, a verdade, que perfecto, combina moi ben a idea, o concepto de Festival de Estío que viñamos facendo nas dúas anteriores edicións co programa de dinamización do galego Apego que este ano puxemos en funcionamento. Este ano unha das grandes novidades do festival é o formato. Vai estar composto por microescenas teatrais ou de monicreques para toda a familia. No parque vai haber 3 espazos escénicos de proximidade pensados para un público reducido. Os diversos grupos irán vendo as distintas escenas, dándolle dinamismo á xornada. Que nos imos atopar o día 16 no Parque Miguel Hernández son 12 creadores e creadoras do mundo da narración oral, da música, da maxia do noso país que veñen traballando de forma profesional con familias durante moito tempo. En total, 12 artistas contarán as súas historias nesta xornada. Algúns deles visitaron xa hoxe Vilagarcía. Eu o que vou ofrecer vai ser un pequeno conto que desta vez eu son unha narradora principalmente que utiliza moito o ritmo, que utiliza moito a voz. Pero aquí vou utilizar tamén algúns pequenos elementos, pequenos obxectos. Vou falar do que se considera o primeiro tranvía de Galicia, o tranvía Leonardo. E bueno, foi un tranvía que xenerou tanta literatura e tantas cancións que decía Valentín Paz Andrade que enchería unha biblioteca. O festival rematará cun concerto de Pablo Díaz. Ademais, para ir abrindo boca, o 9 de xuño está previsto un pasacalles a cargo da compañía Fantoches Bach.